Era a primeira feira que había en estos alrededores. Oites? Non había caldelas, ni moscoxo, ni nada. A feira de Forzáns, ainda ben hoxe nos almanaques de bolsillo deses pequeniños, Ainda non a sacaron, ainda ben a feira de Forzáns aquí. San Roque era da feira, que había unha capilla aquí, e facían a feira e a festa. Os animales eran detrás do grupo escolar, alá, puñas alá, aí polo medio había dúas fileiras de banquetas para poñer o pescado, aquí é para sentarse a xente, aquí nestes, todos nestes, non había o pozo ainda aquí, O pozo foi feito máis tarde, non? Pero a xente sentábamos por aquí, os grañudos viñan coas roupas. Os grañudos, quero che dicir, que viñan de riba de Xesta, da Graña, e viñan os cabalos, e traían as mantas, as sábanas, a toda a roupa, traíanos nos cabalos, oítes? Para vender. E hai unha casa que hai atrás do grupo, era como se fora un bar daquele tempo, unha casa de dormidas, de comidas. Estas casas todas prácticamente vivían da feira. A miña era unha casa, que despois comprou no meu pai moito despois, pero a miña casa dormían os grañudos, comían, facían o pan de millo, que eu ainda teño no meu alboio un forno, había 3 fornos, e contaba a difunta de miña nai que na víspera de feira que viñan a elas facer o pan varias personas, non? E no día de feira para vender. A casa miña, onde vivo. A casa esta de Mucha era unha carnicería. Mataban os becerros allí e vendían na feira. O comercio daba comidas. Casa de Palmiro daban comidas. A casa de Sara, onde está agora ese matrimonio joven, que o cruceiro, era unha panadería. Ainda hai un forno antigo, pero precioso, onde facían o pan e vendíano para aquí. E a casa de Mucha tamén, ali no cuberto se facía. A casa da feira tamén daban. Ora, xe que a feira vivía, estas casas todas vivían, claro, o día de feira que había. E si, o que... Aquí, atrás había unha pesa do ganado. Aquí atrás tiña unha base de ferro, tiña unha roldana, e 4 postes de pedra, ataban as vacas por aquí, subían as coa roldana e baixábanas. Ali atrás, agora xa non existe, pero sí había, aquí e o jando puñese alá onde a casa dos romanos alá atrás. Sí. Aquí para diante era todo pescado, cousas, telas e eso. As banquetas tirarnos. Sí, e o jando era para atrás todo, o jando puñelo para lá. Viñan de todas partes, de Fornelos, de Gasate, de Puente Caldelas, que non había nada. Puente Caldelas non había, foi a feira despois de acabar esta. Bueno, eu, naquela, miña abuela a feira, era a que gobernaba a casa. E a miña abuela sí que viña a feira. Axudaba a todo, e a traballar tamén nas beicas e coas vacas. Que na casa da difunta Dolores, esa casa que era dos romanos, aí dormían nas bodegas abaixo, os cabalos já se comían, eran uns barros daquel tempo. Na miña casa tamén dormía a xente abaixo, Viñan na Graña. Sí, comían arriba, era todo un salón. Comían arriba, dormían abaixo. Na miña época xa só había unha vez por ano que era polos de difuntos, agora, máis ou menos. No, a feira dos cerdos. A feira dos cerdos, sí. Despois de que acabara a outra feira, pois traían os cerdos. Xa quedou unha vez por ano, pero antes era todo o día 16, contaba. Tanto é que eu nacín o día 16, estaba naquela casa, e me acordo o chiste que o médico, don Pepe, despois de asistir ao parto, que aproveitou para vir comprar un cerdo, e por sempre me botaban esa. Os Gasate querían que era San Roque, que era de Gasate, e levaron hasta para Gasate, pero na extrema, da casa de Emilio, o santo fíxose tan pesado, que tuvo que quedar no Forzáns. Hai milagros, Non conseguiron pasar con ele, bueno, contaban... Sacábamos o San Roque cando era moita sequedad. E había xente en Forzáns a valer, que agora non hai ninguén, xo sabes. A xente que había en Forzáns ya que hai agora, Dios lo goberne. Bueno, chegábamos ao río, pasábamos un pañiño pola cara ao Santiño, e cando viñamos de volta nas primeiras casas do lado dos Ramallares empezou a granizar. Oites? San Roque é moi abogoso. Na escuela era aí na casiña, aí embaixo. Si, este grupo escolar foi feito pola parroquia.
puxeron pedra, puxeron os tratores, os carros, que non había tratores naquela época, os carros a traer a leña, as vigas e eso, e a pedra, foi todo feito polo pueblo. Miña nai cosía, iba a coser para Caritel, Panceu, con aquela máquina esa de man, e eu quedaba sola, con 5 anos quedaba nesa casa sola, con jaliñas, cabras, e iba á escuela, Entón, miña nai, que en parte que non se cuitaba, falaba con doña Carme, que era a profesora, a maestra que iríame pola vida, porque eu, claro, o sea, era como se fora unha segunda nai, tiña moitos recuerdos, por iso me dá moita pena velo así, de verdade. Non, porque eu estaba en Lisboa, entón só viña no verano, pero as clases aquí pararon, e por iso ela despois marchou para Pontevedra, sí, bueno, cando se montou o grupo claro, en Puente Caldelas. En Puente Caldelas. Que hubo xa os grupos escolares. Cerraron as escuelas da aldea e xuntaron ali, entón foi cando cerrou esta. Pero esta ainda é máis moderna, porque a escuela non celita, te acordas que a escuela era ali embaixo? Sí, antes de bueno, facer sí. este grupo. Sí, ali tamén era, na casa esta de Pantido. Esta é máis moderna, foi feita. Sí. Era ali nunha casiña ali pequena. A ver, éramos moitas, porque viñan as de baixo, viñan as de aquí, xogábamos aquí, facíamos da farrapada tamén viñeron. Tinuxa tamén viñou aquí á feira, Te conoces Tinuxa? Pois Tinuxa veo aquí á escola tamén. Aquí os da feira sempre tuveron turre cos de baixo, non sabes? A feira, a ver, eran como os cataláns, había sempre... Entonces que fixeron dunha ocasión, parte de xente da de baixo veu acumulouse cos da feira e fixeron uns caprichos. Xuntábanse todos, os da de baixo da casa de Lucho de Pérez, e os da feira iban, prepararon unhas carrozas, a facer café, a facer... Alá abaixo, o tío de Mucha, o señor Pepe, a Mar Marino de Ferreiro, eran os reyes, non sabes? Ou aqueles cabalos todos adornados, e había, claro, a ver quen ganaba. E xuntábanse todos da casa na Cruz, ali. Aquilo foi... E gustaríame que San Roque viñera a feira tamén. O día de San Roque tamén podíamos celebrar unha misa aquí, aunque sea de campaña, non? Antes isto era o camiño dos arrieiros, oites? Pasaba por na miña casa aquí por diante, Eu, muiño, no de baixo, a máis no de riba. E pasai a fraja a moer o millo para os nosos animais. E meu abuelo do Couto da Feira iba a Gaxate, oites? Sí, tamén con 50 kilos de gran ao lombo, Sí. Que desde o Couto da Feira a Gaxate, xa me contarás, Había 4 ou 5 muiños aí. É do que vivía a xente, das vacas, do leite, das jaliñas, os huevos e vendíamos o leite das vacas. Vivían do campo. As galiñas vivían soltas, todas sí, por todas aquí. Pola feira me chamaba a atención cando viña de Lisboa. Todas soltas. Todas por aquí, as galiñas, a casa, esta da outra, estaban todas por aquí. Pois na hora de acostarse, cada grupo iba para a súa casa. E os cerdos. Estaban todas por aquí sueltas. Os cerdos había bellotas por aquí. A xente soltaba os pa aquí, non? Cada un. Ese era como unha ferretería. Había de todo. Había tornillos, había catiuscas, había jerseis, había sábanas, o sea que estaba ainda moi bonito. Agora non, agora, bueno, era unha casa estupenda. Agora o comercio non se conoce, pero o comercio era un comercio importantísimo, naquela época, claro. Ainda vendía o leite eu aí. Sí, o leite todo. Eu tamén, todos. Viña a difunta de Emilia de Vilán tamén aí, e viñan as da Farrapada, aí pola Puntiña, as danceu pola Puntiña. E pois me contaba que as trampas, como cada día tocaba o regar a agua que ia polo cada unha vez. Cada unha regaba a hora e o día que tocaba. De noite, quedaba ali, que desviaba un pouco. Eu ainda reguei a miña veja da carretera. Sí, claro, que se regaba, claro. Eu oía moitas conversacións dos antigos, que había un da Fraga aí que chamaban o legionario, que viña ás casas. É moi triste que esteas coa túa familia e que viña un fulano a petar na porta e viña, acompáñanos. E chegaban a ir e 4 tiros e a costa de Laxín botábanos por ali para baixo, sabes? E moita xente, moitos homes daqui estuveron no monte, nos montes,
nas cuevas, Escondidos. nas cortes, nos faiados, escondidos, cando foi iso da... Eu non correi a guerra, ni moito menos, porque eu nací no 46, Para ligar, bueno, para ligar, había só un doologio aí, que era a festa, era unha maravilla, ali, Sí. Viñan moitos mozos. Aí era unha maravilla, o sondologio era unha maravilla. E viña un acordeonista de aí de abaixo, que era xa, o acordeón xa nin funcionaba tan siquiera, pero bueno, aquilo... Aquí os primos desta era o Eladio, non sei se non sei, son máis Pepe, tampouco non. Era os que tocaban as baterías, bueno, era o que había. Pero era ben, a xente pasaba ben. Era do que se trataba, non? Claro. O sea, pasouse moito mal, pero tamén se pasou ben, porque, claro, era o que había. Bueno, eu non me acórdome que me contaba a miña abuela, claro. Entonces contabanlle moitas cousas, dixéronlle de que cando morrera o padriño, o sea, o marido de Ana, non tiña donde metelo, entonces deixaronlle un panteón, foi falar co cura para facer a capilla. Entonces o cura dixolle, dentro do cementario non a podes facer, pero vou contigo o obispo que che deixe que dá a porta no cementario e fa a capilla na túa finca. Este torreiro non era así, este torreiro viña por arriba unha tira, viña hasta aquí ao cruceiro máis ou menos. A festa facíase aí no camiño, porque esta parte de aquí estaba aberta, esta parte de aquí estaba cerrada, que era a finca de Ana Camiña. Entonces foi onde o obispo dixolle que sí, que podía facela na finca dela e deixar a porta na plaza, no torreiro, no cementario. Bueno, e claro, ela dixo, bueno, pois agora xa que fixen isto, vou donar este terreno para os veciños de Forzáns, que poidan eles ter un sitio para poder facer a festa e non facela no camiño ou outra cousa, outro evento calquera que queiran facer. E donouna. E desde aí, isto era moi baixiño, porque antes aquí, onde están agora os bancos, había un muro. E eu recordo de que nos sentábamos no muro, pero quedaban as pernas colgadas. Entonces, claro, isto foi subindo o terreno, foi subindo, hasta que hubo que polos bancos, porque o muro xa estaba enterrado. E as festas, claro, as festas eran as festas moi boas. Eu recordo, de rapaza, que desde aquel portalón hasta aquí o cruceiro non había onde caer unha agulla. Coa xente que había sempre dúas bandas de música, e había o sábado as vísperas, e despois había o domingo e o lunes, que era a festa do pueblo, porque era cando nos divertíamos, porque no domingo había tanta xente que apenas un se podía divertir. E no lunes sí, no lunes facíamos a festa aquí, viña o mellor 15 números de música, e viña un gaiteiro, era o que había. E vero as festas aquí estupendamente ben, os rapaces bailaban hacia aquela esquina dali e a xente maior toda por aquí adiante. Cando queríamos escondernos algún para fazer algunha travesura, metíamonos polo medio da xente, camuflábamos. Naquela había... A mí os de fora, De feito, eu caseime con de fora. E vigilaban. Pero procurábamos escapar así un pouquiño, que tamén non éramos tontos de todo. Algo sí, pero tontos non. Bueno, aquí houve moitos de comisión daquelas. Os vellos xuntábanse, meu tío, José de Almarinda, Germán, facían as festas, facían daquela. Non se facía estas cousas que nos facemos agora, de mejillonada, nin comida, nin media historia. E o torreiro estaba cheo de chiringuitos, ou cachapanda, que facía o pulpo, que se metían con el, facía o café, mandaban unha bota dentro, un zapato, calquer cousa, non? Aquele de Fonte Eliseu aquí onde está o chiringuito había moito o tiropichón, as barcas, as lanchas, había moita cousa. As frutas que vendían aí nas cestas, aí arriba, lá, os pexejos que viñan de Anceu a vendela, e todo eso. Bueno, daquela, pois,
había aqueles petardos que tamén se lle botaban, e queimábanse as medias a rapazas, que as rapazas antes estaban, bailaban en coro, no? En todo alrededor, pero nós xa estábamos ao loro a que nos gustaba, e cando empezaba a música, pois xa íbamos a buscalas. Ou cando había dúas a bailar, pois sempre esperábamos a volta para collelas. Oye, había que tratalas ben, pero ben, non, en fin, a veces dixenche que non, depende. E a veces tamén había moita pelea por eso, Igual non che iban a ti a bailar, e iban con outro, e algún enfadábase, e había sopapos, vamos. Pero bueno, nós sempre bailábamos, podendo ser que se nos viñan chamar a bailar os de Forzans, claro. Se non íbamos bailar cos que viñeran. Da Lama había moito mozo, porque había banda de música e había moito mozo, moito. E bons mozos, Na Lama había bons mozos, sí, señor. Sí, sempre. Hombre, non é como agora, había na nevera, aí non había nevera nem media historias. Había aquí de escarbalo. E xa con 8 anos ou así, pois había, eu non sei, sobre 10 anos, eu máis o defunto Ramos, íbamos alá para arriba a traballar, a plantar piñeiros, toda a historia. Miña nai, pois puñache 2 patatiñas, un cacheño de touciño, unha fiambrera, cunha bicicleta de Loi da Lama, que, bueno, xa veña, tira para arriba. E así se foi na vida. Despois, bueno, xa me levaron o defunto Paquito para Lisboa, e meteron ali nunha carboaría como meto o porco dentro da corte. E ali estuve 2 anos, e cando me vin con 8.000 pesetas, que eran 8 contos en 2 anos, cando o conto non mo cree, pero era así. Non tiñas a nadie, non tiñas quen che botar a man ali, ni nada, entonces un chaval só aí sin che botar a man, pois é difícil, non? Son máis ben pola comida, porque daquela non había salarios, ibas para ali pola comida, prácticamente. Botábase moitas fabas ali, e damas ali, como a mí non me gustaba un carallo, pero bueno, morreu un porco lá abaixo no pozo, e era o que comíamos, había que tomar café a copa, aquilo. Agora é unha mantequilla. Pero daquela había que andar. Agora xa non hai ninguna. Aquí en Forzans, que eu sepa, parece que non mata ninguén, non sei. As matanzas eran moi bonitas, porque mataba todo Dios. Todo, se grande, se pequeno, todo Dios mataba un porquinho ou 2. Sí. E mataba todo Forzans. E non mataba era meu pai. Que me acorde eu, de que me acordo. O rapaz mataba na feira, mataba tudo aquí en Forzans, e iba matar a Vilán, mataba tudo. E xa te digo, os homens andaban a coller os porcos pola mañán. E todos, antes de marchar, volvían unha copiña de aguardiente e 2 galletas e marchaban a traballar, e nos quedábamos a chamuscalo, despois o home abríos, que está, e íamos a lavar as tripas, a picar a carne, e despois facíamos os chourizos, e así a pasábamos ben. A matanza do porco era unha festa, pero tamén había homes que picaban a carne, pero bueno, a carne era sempre as mulleres que nas picábamos. Que nas picaba, que eu era máis pequena, claro. Picaban nas e botaban o pimiento dulce, e o picante, e o sal, a cebola. Por un ferrado de gran pagaban unha lata desas de kilo, desas latas. De maíz, daban a mastura non se cobraba, pero os da miña casa cobraban unha lata por un ferrado de gran. Había un da lado Piñeiro, da casa de Elvira, lá tamén tiñan 2 rodas. Había o noso, había o do Val. As vellas dicían os da Pedra Moura, os da parte da lá, que só moían a mastura da Pedra Moura. Aqueles penedos todos que había no muro grandes, veña, así rapaces, por aquelas carballeiras abaixo, hasta abaixo. Non quedaba nada. Vamos contar a estar, ese foi o defunto meu pai lá abaixo nas puntas soltas. Estaba ali Aldina máis ela, pobrinha, a serrar con trenzador. E había o camiño para baixo. E díxome o defunto meu pai, escola de rapaz. Empezou ele, eles trampón, tran. Eu arrebentava o corpo. Aonde? Empezas ela. Escoita, ele ali. Escoita aí. Tócale.
coa lima naquele trenzador, trincle, e as veñas, hasta debaixo da casa de Manuel de Alberto, aí, as do Rito. Ai, no, aquelas sí que habían paródia, non é agora. Aquilo facía, pero non pasaba nada, non, era parodia todo, pero non pasaba nada. Cando lle botaban os foguetes a meu pai que iban alá a polar ventanilla, por aquela ventana dali, e salía el ferro do monte polos camiños abaixo, mandaba aquelas, me cago en Dios. Os carrizos, había unhas bombas despois de carnaval, aí na do Pérez, de Paco Lira, aí. Queimaban os, claro, o viño, queimaban os corchos todos, e despois pintábanse todos aí, e despois viñanse a lavar a fonte aí da aldea. Había un de Danceu, como se chamaba, que viña aí sempre, ai, que broma, rapaz. Non había, claro, porque era unha puza moi grande lá embaixo no Ramallal, onde vivía antes Lucha, que era a casa de Lucha, que despois vendeu na fixo un Riba Nova. E ali tapaban aquela puza grande, pero algúns de Vilán viñan e por debaixo cun pau, andaban hasta que escapaba a agua. E despois ao mellor ibas ti para regar, que che tocaba aquela hora, e topaba lá libre, a puza. E despois, claro, formábase a barraría. En todas, tamén aquí a puza das Caldas tamén era partida, eran todas. E Cheños, a esa de Cheños, o mismo tamén era partida, pero as de Cheños só era para estas veijiñas aquí, só era para estas veijiñas aquí. A da Costa tamén. Sí, bueno, a da Costa xa non me acordo tanto. A da Costa tamén era partida. De noite. Antiguamente os montes eran todos libres, podías ir cazar onde quixeras. Despois é que viñeron as sociedades, e agora últimamente somos tecores. É sociedade igual, pero cambiou de nome. E especies, non sendo o jabalí, que o jabalí apareceu, había xa antes, ou moito antes houve o jabalí, despois desapareceu, e agora volveu a aparecer. Había o cuello, a perdiz, entraba a galiñola, ou sea, como lle chaman agora, a becada, e había a codorniz. É o que se cazaba máis por aquí, con cans. O can normalmente era o palleiro, o can palleiro. O can palleiro da casa é o que nós, por certo, tuvemos unha cadela na casa cando eu era pequeno que lle chamaban a cubana, que foi famosa. Foi famosa porque iba cos cazadores ao monte e o primeiro coello que mataba o cazador viña para a casa. Era collía ou viña a traer a casa e despois marchaba a cazar coelhos. E cazaba a perdiz e o coello, cazaba as dúas cousas. Foi unha cadela moi famosa. Facíase na churrascaría, facíase outro cando foi que se meteu a agua ao defunto Córdoba Ullosa, pero ese foi nas ermitas. Esa foi nas ermitas, unha comida nas ermitas que se deu a Córdoba Ullosa. Prometeu pagar a agua toda, despois non a pagou toda, pero bueno, alguén lle sacou da cabeza. Pero, en fin, a aldea de Forzados eu creo que está moi agradecida a él, porque era deu unha boa parte de diñeiro para a agua. Sí, para a traída de aguas. Naquela había moita unión, moita máis que hoxe. Había tres comercios que eran tres bares e onde se reunía a xente os domingos ou sábados e os domingos. A tarde os homes, principalmente, que se reunirían ali nos bares, entonces tratábanse as cousas de moitas maneiras. Traballaban de albañiles, outros traballaban, o meu cuñado Vicente era sastre, foi sastre, hasta que marchou para a Alemania, e outros carpinteiros, serradores, no monte da pedra, o defunto varón e os irmáns a romper pedra no monte para as casas, principalmente para Gaxate. As casas de Gaxate están feitas casi todas coas pedras que romperon os varóns, aquí no monte. Feitas por eles, pero sí, rompían moita pedra. Carrexaban, había carretera, o loge mismo tiña carro de bois que cartaba as pedras, e máis un de Gaxato, o laxeiro. Os caprichos era a rivalidade entre a feira e a aldea. Entonces, os de aquí estaban a facer os carros ali no Curral da Anuncia, o tío de María Esther, máis de Sisa, por riba do muro, mirou e foi contar ao pai, o pai dixo, bueno, para a feira, e na feira facemos. E foi a rivalidade que había daquela. Daquela mamá estaba na feira, porque a casa onde está hoxe Ana, que é a filla de Lidia, esa casa foi nosa. Entonces ali, como mamá era un moza naquela, xuntábanse ali todos. E o abuelo de María Esther de Sisa era o padriño de mamá.
Entonces, claro, elas eran todas da feira. Non eran daqui de baixo, pero iban cos da feira. E os tíos igual, os tíos, os dous, Luís e máis Pepe. A juventud iba toda para a feira. Aquí en baixo quedaban os maiores. E os da feira sempre lle petaron os daqui de baixo. Sempre. Escuelas había dúas, unha de rapazas e un de rapaces. Os de rapaces eran na Casa de Vilanova e a das rapaces era na feira. O profesor foi el, sí. Que aquí o difunto Santiago, cando morreu. Mira que era, cando tocaba caras, a monetizar, que era as 3 da tarde, sabía que estar a pie para entrar para dentro do chime. Senón, tiña unha vara rapaz... Tiña unha vara como esta, máis ou menos, de 3 centímetros por 2. Nas mans ou onde fora. Era o pai da Alicia, era sí. O Celestino. Cando morreu, nós puxamos unhas corbatas rubías. O Manolo, Santiago Maeseu, en riba dunha figueira. Que a morrecha debía ter morrido, que estaba Santiago. Que malo, eu acordaba a mí que tiña unhas feridas nas pernas. Mandaba aquela vara nas pernas, rapaz, sí. Pum, no encerado, no encerado grande. Mandaba aquela arena gorda ali, de rodillas. Sí. Había de suroxo. Ai, non. Namorei 3 anos como home, de 15 a 18, aos 18 casei-me e vim para aquí, e aquí quedei, 4 homens e 4 mulleres. Vixen primeiro as mulleres, 3, despois 4 homens e despois a pequena, Fanny, porque había que traballar, que non había, e entón tiñan que traballar. As rapazas ao mellorían, despois xa foron traballar lá para arriba, pero xa me chegaba ben a casa e os rapaces e as veijas, que se botaba moita veija, e as 2 vellas, que non estaba tulleita. Non, só era para casa, as veijas eran todas da casa, pero era para consumo da casa. Ya había que vender o millo e os huevos para ir comprar un pouco de aguardiente, café, chicoria. Había un manuscrito que daba para todos. Unha chisma de cartón. Ainda non sei como salimos. Con un chisme de... Era un manuscrito. E despois, cando nos tocou a nós, que foi Santiago, Pedro e a máis eu, foi cando viñeron os bolígrafos, o Vic, que eran as plumas, entón decíamos yo, estás carranchada, non escribes ben, porque decíame o profesor, pero esta letra, a ver, que é esta? É que estás carranchada o carallo da pluma, carranchada, hostia, facía unha letra, rapaz, que min Dios, non, está carranchada, sí, carranchada, hostia, facía unha letra, rapaz, con aquela pluma, e nós, estás carranchada, nós collamos aquel chime todo de pintura para arriba, mandábamos aquilo no cousa, xa tapaba todo coa pintura, coa tinta. E despois foi cando viñeron cando nos fomos os 3 a Puente Caldelas a andar, que non había coche nem mis carallos. Fomos alá e foi cando viñeron os bolígrafos. E sacamos, ainda non sei como salimos para diante con 4 letras. Que agora hai que andar con unha mochila de 20 libros 20, 40, 20 ou 30 anos ao carallo. Eu non vexo o mellor camiño, pero aí está. E agardabas a vixilia. Os viernes non se comía carne. Había que comprar a bula. E había que comprar unha bula. Para comer carne. A bula compraba nos ricos porque tiñan diñeiro, os pobres non tiñan. Entón os ricos podían comer a carne, para os pobres non. Para os pobres xa non a comían, porque non tiñan diñeiro. E tiñamos o catecismo, que había que darlo obligadamente, e estudiar. E a confesión, polo menos ao ano. Perceuto, chamaban de perceuto. E non recordo máis. A xente iba a misa todos os domingos, e os curas tiñan unha misiña cando había, porque a xente antes non tiña dinheiro para pagalas. E así... Eu non recordo máis, da Semana Santa non recordo máis. Don Alfonso da Lama a andar aquí. Don Alfonso da Lama a andar. A chover, a granizar, e viña a andar todos os domingos. E viña Canitró en cabalo. A cabalo. Non, aquele non había os médicos vellos que non tiñan clientes, poñíanse á porta. E morrían coa fame como os mestres de escuela igual. Porque os pobres non tiñan diñeiro e non iban aos médicos porque non tiñan para receta. E deixábanse morrer. E os médicos estaban ás portas dos consultorios a esperar que foran os pacientes, e non sabía. E era así, non había con quil. Non é como agora, Don Pepe. Don Pepe ainda viña, pero era moi bruto, era bruto como era. Había cruces, sí.
Había Vía Cruces, o Jueves Santo, Viernes Santo, todo. Pero do resto non había máis nada. E iso era o lunes de Pascua. E tíamos que darlle uns huevos. Unha docena de huevos. Unha docena onde había un matrimonio. Endo era unha viúda, media docena. E un para o San Cristán, que era o que levaba a cruz. E puñese un diñeiriño que non tiña para o Santísimo. O Santísimo. Entraban pola miña casa, iban por este Caneiriña, iban pola miña casa, e esa porta que ten a miña casa agora para atrás abrinha eu, porque antes non tiña porta. Por ali era todo terreno. E daban a volta, iban pola Caneiriña, e salían alá no Coto da Feira, na casa do meu tío Barón, a de Jesús Landeana, e a Pousa, despois viñan de volta á feira, e a tarde por aquí. A Xasteira. A Xasteira E as tamén. Barreiras. E as Barreiras. Andou moitos anos para cruzar as costas. E iban por ali, por ese camiño vecinal. Cando viña o cura na nosa casa, Carme, a nosa Carme, blanqueaba con cal as paredes. E a corriente eran os fios que viñan pegados pola parede abaixo. E claro, despois calquén lle botaba a man á parede. un latigazo de corriente, claro, facía contacto co couso, me cago en Dios. Antes íamos ao xornal, pero ao menos chegábamos á noite e non había cambiado. E dicíache, bueno, hoxe non che pago, porque non me ves pasado mañán. E iba pasado mañán, pensando que quedaba outra vez alá. E despois iban para outro mundo. A Portugal foi así. Mamá, cando casou, era unha familia de xente maior. Sabía o que ia, tiña que cuidar os maiores. Entón, papá estaba en Portugal, como iban todos, meu hermano, que era maior, naceu aquí. Despois mamá seguiu, porque a miña abuela ainda era viva. E despois falleceu, entonces reuniuse con papá e foi para Lisboa. Eu nacín alá. Depois trouxeronme para aquí, máis ou menos dos 3 para 4 anos. Eu casi non me acordo. Pois crecín aquí, na casa dos meus abuelos, con María Esther, coa pandilla de aquí. Incluso empezamos na escuela aquí, na feira. Pero despois levarnos para Pontevedra, para entrar noutra escuela. As Doroteas. Eu fui para as Doroteas, María Esther entrou nunha academia no instituto, e quedei hasta os 16 anos. Depois falleceu outras 2 primas maiores, entón mamá reuniuse con o pai. Eu fui para lá con 16 anos. Bueno, chorei hasta ao Porto, porque non quería ir. E Lola veu para aquí, que somos da mesma edad, con a mesma edad. E despois, claro, crecín alá, frecuentei a Juventude de Galicia, todo eso, conocí o meu marido alá, que era dali de Gondomar, e casei, tuve unha familia alá, xa os meus fillos netos xa son mitad, pero sempre me tirou para aquí, porque aquí crecín, teño recuerdos das Navidades, que eran maravillosos, na casa dos meus abuelos, facíamos o nacimiento, muchísimas cosas que xugaba. Eu era así un pouco, agora non son nada así, pero era moi María rapaz, porque o meu hermano era maior, entonces xugaba a pelota con el, xugaba con unha roda e un alambre, e todo eso. El tiraba por min porque era, cando aparecía algo estropeado en Frocel, Manolo de Herculina, cristales partidos, Manolo de Herculina. Ás veces non era el, pero xa tiña fama. Aínda que nacese alá, son gallega. E a relación era como se fóramos hermanas de sempre. Yo tuve un hermano solo e ella un hermano solo, hombres. Pero las dos éramos las hermanas e convivíamos juntas aquí en Forzanes muchísimo. Fue a primeira que naceu aquí en Forzans. E soy la única de Forzans, de la familia toda. Ella es lisboeta y yo de Forzans. Mi abuelo hizo medicina en Santiago casi 4 años. Y entonces, cuando hablaban de los médicos, es que recordé que mi abuelo era casi el médico de todos los de aquí, sobre todo que no tenían medios. Y cuando alguno estaba mal, él iba de su casa, llevaba el termómetro, la cajita de poner las inyecciones, el limón, el cacharrito de la miel, bueno, esas cosas típicas. Toallitas para ponerle a la cabeza para la fiebre, y le hacía esas curas a los pobres. Pero jamás cobró una pesetita,
Después, cuando un pobre estaba así enfermo y él ya no era cosa de él, pues llamaba al médico de aquella, que era don Pepe de Fornelos. Fue antes de don Aquilino. Don Pepe de Fornelos venía a caballo aquí a Farzanes a curar a la gente cuando necesitaban un médico.